literatura e videoxogos da Fundación Carlos Casares, que sempre é un placer poder falar con todo o mundo que vai aparecendo por aquí, porque vexo que hai unha inquietude cultural que vai máis aló da, como digo, do vicio puro, non? De botar unhas partidas, senón que todos os que estamos aquí vemos que hai algo máis fronte desas partidas, fronte desas cousas de botar unha moeda nunha máquina, como facíamos nos 90, iso todo elevouse a algo cultural, algo económico mesmo, algo que chamamos industria cultural, que tantos algúns intentábamos luitar para que así sexa. Pero sempre é agradable ver que casi non hai sitios vacíos e que hai interese por todo isto, non? Creo que paga bastante a pena e creo que sobre todo nestas segundas jornadas pois un crecemento. Eu entón, de verdade, felicito a organización, felicito aos nosos colaboradores, felicito a Luz, a Miguel, felicito a Mubi, felicito a Gustavo, porque é preciso que sea este tipo de espacios para comentar ideas, para traballar, para facer, e sobre todo un pouco para soñar, porque todo isto un pouco creo que o que trata a comunicación en xeral, por lo menos do meu punto de vista, de que eu empecé xornalismo hai xa unha xa de anos, e acabei xornalismo tamén, empecé a ver unha xa de anos, todo se basa un pouco nos soños, no que queremos dicir, no que queremos comunicar, e aí creo que entra bastante a literatura, non? Se me dixeran un pouco de mesturar videoxogos e literatura, sería moi fácil, porque realmente o xornalismo forma parte intrínseca da literatura. Bastantes dos mellores escritores de historia, por exemplo, da lingua hispana, como é Gabo, como é Gabriel García Márquez, foi xornalista. Entón creo que todo xornalista, todo o que traballa, ten que escribir nun papel, ten que facer unha cousa a través dun ordenador, a través da máquina de escribir, o que queira cada un, pero ao final son palabras, e aí a literatura sigue sendo unha raíña indiscutible a hora de contar as cousas. E nos videoxogos contamos cousas, entón, como xa sabedes, como xa dixemos aquí mil veces estes días, a literatura e videoxogos é totalmente imposible de diluir, imposible de separar ou imposible de evitar cando falamos de todos. Dicía Gustavo que mellor iba a dar aquí unhas claves para saber como comunicar un proxecto ou un videoxogo ou tal. Eu, por desgraza, iso non o sei facer. Gustaríame dicir que hai unha fórmula máxica coa cal vos obtedes, seguides estes pasos e obtedes tantos miles de seguidores en Twitter, en Facebook, vendedes o vosso proxecto, vendedes tantos miles de copias de xogos, do que sexa, non? Pero non existe. Algo, por desgraza, as cousas non funcionan así neste mundo da comunicación. E ademais iso tamén aclararlo. Eu vou falarvos de comunicación, un pouco de presentar, non tanto de vender. O vender deixo para xente de marketing, que supoño que é xente que estudiou publicidade, ou estudiou xornalismo logo pasou, ou simplemente xente que non tiña moito que facer, e dixo, hostia, vou vender cousas, vou pensar cousas, vou facer un pouco de fume, e vendo marketing, que hai xente que é maravillosa niso, e da serie genial, pero non é o meu caso, eu non sei vender moito de cousas, pero si sei o que me vai chegando a mí todos os días, o meu correo, e como se relaciona un pouco a industria do videoxogo coa industria xornalística, e iso sí que máis ou menos fun aprendendo nestes últimos tempos. Entón é interesante, e quería falar un pouco desa relación entre medios e videoxogos, non? Entre a industria do videoxogo, estudios, xente que ten un proxecto e quere dicir como consigo que o meu proxecto chegue a tal sitio, como chegue a tal porto, como facer que o xogo que eu estou creando na miña casa, no meu estudio, coa miña xente, consiga que aparezca, como sería, PlayStation, un 3D juegos, un Eurogamer, unha revista morcego, non? Que no meu caso é o correo que podo abrir e no que podo teclear logo. Eu fixen unha presentación aquí hoxe, fixen comunicando un videoxogo, porque tampouco tiña moi claro que tiña que falar hoxe, porque a mí dixeron que comunicar un proxecto de videoxogo, pero dixen, pero como hai un público tan heteroxéneo aquí, xeralmente hai estudiantes, hai xente que xa traballa mellor na industria, xente que non traballa na industria, que simplemente disfruta dos videoxogos, sempre digo, non sei moi ben que vos podo contar exactamente para que todo o mundo síntase máis ou menos atraído. Así que eu vou falar un pouco da minha experiencia dentro deste campo, e logo falaremos un pouquinho de como se relaciona directamente, sobre todo con notas de prensa e tal, exemplos de notas de prensa que me chegan sobre os medios o sea, as estudios, tanto grandes como Ubisoft, como Koch Media, que é un editor aquí, ou como Meridian Games, e veremos un pouco como se traballa isto na industria. De todas formas, vamos falar un pouquinho de nós. Cando falamos de nós, eu refirme que hai como varios factores a través da comunicación. A día de hoxe eu vou falar da comunicación digital pura. A comunicación digital eu divido nunha imaxe digital que temos nós de cara ao público. É dicir, nós somos o público, non? Perdón, eles son o público. O público é coñéceme calquero e como me fala. Parece algo moi sinxelo, pero é dicir, algunha vez vos preguntastes
seguro que tendes xente que só vos coñece a través das redes sociais. Non tendes contacto físico con eles, non coñecedes como son, non sabedes quen son sequera. Pero esa xente ten unha imaxe residual vosa. Non? É dicir, como vos ve esa xente? Que quere esa xente que sabe de vos? É unha pregunta que se leva facendo moita xente ao longo da literatura, ensaios e tal sobre a comunicación, de como comunicamos o público, como quedamos os creadores a través de nós, vale? É moi difícil responder, non hai unha resposta equívoca para todo. É moi difícil, non? É dicir, a imaxe que nos damos en internet é unha imaxe que non ten nin sequer por que se corresponder coa que temos nós na vida real. É un punto moi importante a hora de vender ou a hora de traballar. Entón, o público tamén hai algo, que é dicir, calquero, o que en publicidade normalmente chaman como target, non? Eu creo un proxecto, creo calquera cousa, creo unha página web e dicimos, pois target. Imos falar dun target. O target é simplemente o público o que nós queremos dirigir a nosa mensaxe. O target pode ser moi amplo ou pode ser moi específico. Eu fago un proxecto só para xente entre 15 anos e 17, mulleres que lles guste os furries, non? Pode ser un proxecto perfectamente viable neste mundo no que vivimos, pois ese é o target. Como chegamos a ese target? E logo, o público é algo moi importante, porque nos últimos tempos das redes sociais sí que empeza a haber un feedback tremendo que as empresas fan máis caso o que di o público do que di as propias empresas. En plan, xa non lles importa tanto a mensaxe que emiten, senón o que reciben logo ou antes de emitilo. Hai xente, vos lo digo así, nas empresas de Ubisoft, de Electronic Arts, hai xente que só se dedica a copiar nun papel todo o que vos dicides nas redes sociais. Estudiano, traballano e logo emiten os seus xefes para dicir isto que están dicindo de nós. Din que somos horribles, din que facemos Ubisoft, din que somos tremendos, que pasamos de todo. Iso nas empresas é importante. Gústalle saber o que pensades. Se gústalle, de verdad que está tido en conta, non é algo ao azar, é de verdad que estudio. Entón, aí falamos un poquinho, vou falar das redes sociais. Quen ten redes sociais aquí? Levanta a man. Todos temos alguna rede social, 100%, inevitable. Todos o mundo temos redes sociais dende hai polo menos 10 anos, máis ou menos. Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, agora non, eu xa son un pouco vello, xa non me meto nesas cousas, que non sei bailar, pero, sí ou sí, sempre que fagades un proxecto, tendes que traballar redes sociais, vale? É dicir, non se pode evitar. Se non estades en redes sociais, non existides. Por desgraza, para ben ou para mal, eu non sei, aquí neste sentido, sempre son un pouco tradicional, pero penso que é verdade que hoxe en día temos que estar en redes sociais, porque é o que se move, é onde está o público informa a través de redes sociais. Unha das cousas máis grandes que se viron nos últimos anos é que o tráfico da maioría dos medios non se consigue por visitas orgánicas, non é xente que clica nos medios, senón que clica a través das súas redes sociais, Twitter, Facebook, Instagram. Instagram menos, porque non teñen directos, pero bueno, depende un pouco do que mercades. Entón, as redes sociais convertese nunha especie de dobre vía. Unha dobre vía na que temos unha comunicación directa e unha indirecta. É dicir, nos emitimos unha mensaxe e logo volvemos a recibir un feedback. Ese feedback suele ser a veces pasivo ou activo, é dicir, podemos facerlle caso ou podemos simplemente non. Un exemplo perfecto son as noticias de Facebook do país ou do Lago de Galicia, onde estás, poñedes unha noticia da pandemia, non, do COVID, e vedes xente aí ladrando contra o que mirades, de que non hai pandemia, onde sí, onde non. Nós temos como redes sociais, cando tens unha rede social tedes que ver que comenta a xente, ou que non comenta, ou se lle dá me gusta, ou se lle encanta, ou se non. É interesante porque aportan moito, é dicir, eu, por exemplo, na minha experiencia con Morcego, temos unha rede social moi activa, unha delas, que é Twitter. Por que digo unha e non varias? Porque é imposible, ou moi rara vez triunfas en varias, non? Cada empresa ten que buscar a rede social que mellor. Cada empresa, digo empresa, proxecto, videoxogo, página que emprendades, proxecto, da igual. Ten que buscar a rede social que mellor lle conveña. Vale? É dicir, non todas funcionan igual. Por exemplo, eu falando de práctica, non? De pura práctica que aprendí eu. Facebook, normalmente hai xente, como dicimos aquí, un pouco máis maior, un pouco máis pureta, empeza a haber un rango de idade un pouco máis elevado sobre todo isto, pero funciona para ese rango de idade, e ademais ten un feedback bastante notorio no sentido de respostas, a xente comenta moito, gusta e tal. Morcego, por exemplo, o que máis nos triunfou foi Twitter. E non tiña, eu cando empecé ali non sabía por que Twitter funcionaba mellor que outras, non entendía moi ben. Logo dime conta de que os videoxogos en ser en Twitter movense moi ben. E movense moi ben por un motivo, creo, que os anos fun vendo de que, como en Twitter está feito para ser un pouco cabroncete, e para rajar un pouco do que máis nos gusta, ser un pouco malos, Twitter a rede social por antonomasia de ser tóxico, pois entón en Twitter era moi fácil rajar contra Ubisoft, rajar contra Electronic Arts, falar das noticias que nos disgustan.
entón aí os videoxogos se encaixan perfecto, porque somos unha comunidade, e vos somos en primeira persoa plural, moi tóxica. Nos nunca adoramos as cousas, sempre as odiamos, sempre é algo moi negativo, e Twitter aí encaixa perfectamente. Entón, estar en Twitter por videoxogos é realmente moi interesante. Logo temos Instagram. Instagram ten un problema, se faz contido semanalmente ou mensualmente, ou se faz, por exemplo, creadores de vídeo, que se dedican moito, no sentido estricto dos videoxogos, estamos vivindo unha edade de ouro, os creadores de contido, porque a través de YouTube, a través de Twitch, hai un público novo, que chega a través dos videoxogos a través de aí, deses creadores de contido. En Instagram pode funcionar mellor, unha página, por exemplo, de noticias como a Morcego, de todos os días te saca 5 ou 6 noticias, non pode por link. En Instagram xa sabedes que podes subir unha foto, pero non podes por un link. Entón, non hai ese feedback orgánico, e non é algo que busca as redes sociais. Entón, eu se tedes videoxogos, ou se queredes facer un proxecto sobre videoxogos, diríamos Twitter. Para ben e para mal, xa vos lo digo sempre, Twitter tamén é un pouco malo. Nós temos a sorte en Morcego de que é moi bo, nos encaixamos moi ben en Twitter, a xente portouse sempre moi ben con nós, non sei por qué, encaixamos moi ben. Eu creo que é un doble nicho, é un pouco o nicho do videoxogos, de que a xente ten gana de ver sempre traballar, de sempre facer proxectos, e logo ten o doble nicho galego. Evidentemente somos a única web galega, entón a xente valora moi positivamente que nos existamos e valora moi positivamente o que facemos, sobre todo cando non hai ánimo de lucro. Estamos un pouco aquí por vivindo do que nos ofrecen os Patreons, vivindo do que nós todos os días podemos ofrecer. Entón eu creo que con nós nunca se meteron demasiado, estamos nunha liña moi cómoda, como digo eu, pero que é moi rara en Twitter. E sobre todo a xente responde a nivel de retweets, a nivel de faps. Nós, por exemplo, PlayStation, que ten, eu que sei, 5 millones, non sei, 2 millóns de seguidores, ou 200.000 ou 300.000, os que sexan, pois temos nós máis impacto directo a nivel de retweets e faps, proporcionalmente, por suposto, falando, por exemplo, cunha página como PlayStation. É algo curioso como funcionan as redes sociais, do moito que cuista dar retweet a algo, é como algo moi personal dar retweet. É algo que fui experimentando moi raro, de que a xente é gratuito, pero damos antes o FAP, non hai como niveles, damos o FAP primeiro, se nos gusta algo, pero cuidado, e se nos gusta algo moitísimo, damos o retweet como se fose un premio do día, é como algo elevado, é unha cousa moi tola, que sempre temos aí a nosa firma. Entón, tedes que estar, se tedes algún proxecto, tedes que estar en redes sociais, e tedes que investigar un pouco que alvez a mellor. Isto todo hai moitísimos vídeos en YouTube sobre como publicar, non vos vou dicir moito, iso máis de marketing e tal, pero tendes vídeos en YouTube, tendes páxinas, miles de páxinas en Google, que vos informan de cales son as mellores horas para publicar, de como se publica, de como escribir textos, tal, o famoso copywriting, que tanto se habla últimamente en marketing. Pero eu creo que, xeralmente, o máis fácil é ser sinceros, sempre, nas redes sociais, intentar ser o máis sinceros posibles, para que non vos pillen os renuncios. O problema das redes sociais é que son unha hemeroteca moi efectiva para os detractores. Sempre vos van pillar a mentira. A xente neste momento da historia é algo moi fácil de pillar, é moi doada, parece moi rápido, e rapidamente hai alguén que copiou aquel tweet que vos tiña ou busca por non sei que e tal, ten vos pillados. Entón, o mellor non facer renuncios, máis que mentiras, non facer renuncios sobre a que se opinión, senón pensar ben o que queredes dicir, saber o que queredes dicir e tirados con iso. E, por suposto, se vos equivocades, pedir perdón. Non pasa nada. Pedir perdón é algo que está moi caro últimamente, parece, pero é o mellor que podes facer para a vosa comunidade se vos equivocades, porque todos nos equivocamos. Eu son o primeiro que seguro que dixo algún comentario en Twitter que non procedía. Eu estou seguro de que xa non podo ser ministro nesta época. Lo sinto, se algún día vamos a un de 2008, estou fora. Non hai nada que facer aí. Imos falar un poquinho dos medios, antes das notas de prensa. Os medios... Hai unha historia moi interesante dos medios de comunicación de videoxogos sobre... Bueno, vou falar de medios de comunicación de videoxogos, vale? Non vou falar dos medios xeralistas que xeralmente pasan moito dos videoxogos, non lles interesan, é un tren que se perdeu hai moito en Galicia, en España, entón xa non paga moito a pena. Quero dicir, El País ten unha sección de videoxogos, La Voz de Galicia tamén a veces fala de videoxogos, El Mundo tamén teñen algún par de relatorios sobre videoxogos, pero realmente é información residual. E como digo, en El País está, por lo menos meteron unha sección de cultura, conseguiron hai un par de anos. No resto, normalmente, só está na sección de tecnoloxía, como se os videoxogos fueran un móvil último modelo ou cousas así, non sei. Eu supoño que para mí un videoxogo, isto eu comparto así, para mí un videoxogo como un libro, unha obra de teatro, o mesmo, entón non entendo moi ben porque está na sección de tecnoloxía, porque se pon un reproductor, pero así non ten nada que ver con iso. Os medios xeralistas entón pasan un pouco disto, imos cos especiales,
especializados que son, pensad no vosso favorito, 3D Juegos, Meristation, Eurogamer, A Night Games, o que queirades, escolledo o vosso. Os medios teñen unha cousa moi chula, non? Na relación cos videoxogos, porque un pouco son como ese filtro, non? É como unha barreira que delimita un pouco quen morre e quen vive, parece últimamente. Parece que a xente cree un pouco así, non? De que os medios teñen un poder tan grande como para delimitar que triunfa e que non triunfa. Pode ser real ás veces, pode ser que a axuda dos medios condiciona moito as vendas do videoxogo, pero eu creo que non é tanto como parece, porque realmente, digo vos un secreto, os medios publican todo o que lles chega, absolutamente todo. Por qué? Porque os medios o que queren son clics, os medios o que queren son visitas. Entón, hai moito tempo, hai moitos anos que a crítica cultural, e falo como crítica cultural en xeral, xa non fai crítica cultural. O que fai a crítica cultural, os que nos dicimos que somos críticos culturais, o único que facemos é un pouco repetir as consignas do que nos mandan en notas de prensa. Por desgracia, un pouco así a situación do xornalismo. Por qué? Porque é moito máis doado, porque funciona moito máis rápido e porque dá moito máis cartos a curto prazo. Hai medios que non, que intentan elevarse un pouco máis, intentan facer outras cousas, son máis independentes. Pero xeralmente, por exemplo, na crítica cultural hai moito tempo, de un tempo a esta parte, a maioría das cousas, é moi raro ver críticas negativas, moi negativas sobre un videoxogo. É moi raro que algunha páxina suspenda... Vos nunca tiveste esa sensación de que un xogo que vais a dos 7 é malo? Non sei se vos pasa, non? Que un xogo vais a dos 7 e se dicides, joder, é unha mierda de xogo. Sen embargo, seguro que se vos acabades un 7 na aula e vais aos vosos pais e dicides, joder, pero teño un 7. Non está tan mal, non? Por que esa vara de medir é tan diferente cos videoxogos? Por que un xogo que vais a dos 7 é tan malo? Porque as notas están infladas, porque hai maletíns, porque credes que a min mándame Electronic Arts ou Ubisoft mándame algún carto para que lle fale ben dos videoxogos. Non, pero sí. Ás veces pode que sí. A publicidade, iso entraría dentro do marketing. A publicidade sí que influe. Os videoxogos, os grandes medios desta industria sí que teñen unha publicidade concreta durante todo o ano, durante X compañías. Entón, evidentemente, eles non queren falar excesivamente mal dos videoxogos, ainda que cando algo malo, sí que o din. Os maletíns non existe, pero existe a publicidade. E a publicidade podedes vela en calquer medio, en calquera página que a queires, El País, La Voz de Galicia, o que queiras, xa sabedes como funciona isto. Non é nada novo, non? A Voz de Galicia, la Región, o Faro de Vigo, recibe subvencións tanto da Diputación, do Concello como da Xunta. Entón, evidentemente temos nos medios de comunicación unha especie de contrato non directo, casi, coas organismos. Pois nos videoxogos pasa algo similar. Isto non quero dicir que non é que estén comprados os videoxogos, pero si están, os medios de videoxogos, pero si están un pouco condicionados. Non brutalmente, non? Un pode suspender un xogo, se un xogo é moi malo, poden facer o que é unha merda, non pasa nada, está suspenso, é malo, non pasa nada. Pero si é certo que ves que parece que lle gusta moito dicir que algo é malo, non? Que dá medo dicir que algo non funciona, non? Isto, por exemplo, vedelo moi fácil. A Night Games é unha empresa independente, non? A Night Games ten un Patreon, dos Patreon sacan 5.000 e pico euros ao mes, non sei que, normalmente eles suelen ser un pouco a punta de lanza do xornalismo independente dentro dos videoxogos, dentro da península. Coñecedes Night Games? A maioría así, non? Pode ser? Bueno, está ben, é unha página moi chula, onde traballa xente personalistas moi bons, e o que fan un pouco é facer reportaxes diferentes das cousas, ou análisis diferentes, e se vedes que eles sempre baixan un poquinho a nota sobre outros medios, o sea, son un pouco máis, como se diría, ladinos coas notas, o plan, traballan un pouco máis, pensan un pouco máis que poñer a nota, porque saben que é importante, saben que iso xera beneficio ás empresas. Entón, os medios, a pregunta clave, cando enviamos un proxecto aos medios, probablemente o que esperamos que din de min. É moi sincero, o que van dicir de vos é o que vos lles digades. É dicir, por lo que vos dicía agora todo de que a prensa xa non traballa excesivamente o que lle reciben. Hai moitos anos que falábase moito do xornalismo en xeral, pero o xornalismo está supeditado ás notas de prensa. É dicir, a maioría do xornalismo, digo, logo, por suposto, pode traballar os seus propios reportaxes, e pode traballar aí o reportaxe do século e tal, pero hai o que se chama xornalismo de declaracións, que vos seguro que ledes moito algún periódico, ledes alguna noticia, e o alcalde de Vigo di, dos puntos, comillas, non? E xa está, iso é o que dixo. Non hai interpretación, non hai contexto, é palabra de Dios, amén. Para que? Vamos preguntar se xa temos a nova feita, temos o titular cojonudo, veña, adiante. Isto pasa moito tamén nos videoxogos. Que fan? Pois o que chega no correo vaise publicar. Exactamente igual, os mesmos parágrafos.
Logo veremos nas notas de prensa, veredes que ledes os medios que ledes, pois é o mesmo, exactamente o mesmo, non cambia nada. Entón, isto é unha ventaxe para o que ten un proxecto propio, porque o que envíe é moi probable que salga exactamente publicado como o que ele escribiu. Por iso é moi importante cuidar as palabras que nos emitimos cando facemos un proxecto, se son videoxogos, se son unha página ou se xa un creador de contido. Pero neste caso falamos un pouco máis de videoxogos, e son implicados e tal. Como definades o vosso videoxogo ou a vosa historia vai moi probablemente salir totalmente na página. E iso é interesante, a verdade, porque non é por vagancia de xornalista, non vayas a pensar que o xornalista é moi vago e que pouco que facer, e va, pues copio e pego, se está, non, pasa que o xornalista estará currando 10 horas, ten que facer unhas, non sei cantas palabras, o caracteres o día, ten que tal, entón digo, es que isto veme como Dios, vamos a publicarlo rápido, vamos a visitar esa página, clic, total, para 600 euros que cobro, pues, bastante é, non? Non é problema xornalista, é problema do medio. Sempre defenderei a xente que está aí, como digo, palillando, que o que facemos é que a veces copiamos e pegamos, non? E para palillar e traballar, asfaltar o terreo para cousas máis importantes. Entón, outra das preguntas clave que sempre hai é que relación teño cos medios, como creador ou como proxecto. Eu sempre digo, non se sabes amigos dos medios, vale? Non intentades, non hai que querer ben os medios, non hai que ser amigos excesivamente deles, non se sabes teño que querlle ben por sí ou teño que facerme amigo deles para que algún día me devolvan un favor, vale? As relacións de amizade e xornalismo non sei funcionar, vale? É algo diferente, o sea, evidentemente ás veces acabas levándote con alguén, con algún crítico, con alguma cousa e tal, pero non é de recibo, non funciona, vale? Acaba sendo contraproducente. Temos que ter unha relación profesional, porque non somos profesionais que vendemos un proxecto ou intentamos facer un proxecto, entón evitar de calquer tipo de personalidade excesiva. Non hai que temos un proxecto que presentar e queremos que ese proxecto se presente. Se nos cae un xornalista, se non estamos de acordo con algúns dos seus artigos pasados, iso non é cousa nosa, é de outra persona. Se algún día decidides con el tomando unha caña, podes comentalo, pero cando queremos vender un proxecto, olvidades a personalidade de usted, a poder ser, ou a atención do que nos requira, ou calquera cousa que vos creades que iso é cordial, porque nunca sabedes, ademais, cando mandades un mail, que non vai ler, se é un xornalista, se un tipo de publicidade, se un tipo que pasaba por ali e abriu o correo, entón, sempre con certo tono de distancia frente ao que queredes facer. E logo unha cousa, hai tempo, acordome que estaba por Twitter, non sei que, houve un día un pouco de follón, houve un día un follón tremendo dos xogos independentes, algúns estudios independentes que dicían que os medios xeralistas, bueno, os xeralistas non, os medios especializados que pasaban deles, que non lles facían nin caso. Sorprendeu-me porque o estudio que falaba diso eu non tiña nin idea de quen era. Entón eu dixen, o mellor ese é o problema, de que eu non sei quen sodes vos. Entón, se non sei quen sodes vos, como vou facer unha nova sobre vos, ou como vou facer unha nova sobre o vosso proxecto se non vos coñezo? É imposible. O xornalismo non ten todas o xornalista ou a xente que está nos medios non ten todas as respostas ni todas as preguntas. Non podemos saber todo o que pasa no mundo. De aí a importancia de que comuniquedes o vosso proxecto, de que chega o noso email, a nosa rede social, que nos mandedes un privado, un DM, o que quirades, unha foto, ou non sei, un mail tradicional, se queredes, ou unha tarta de cumpleanos a casa, se sabedes a miña data, non sei, o que quirades, pero é importante iso, quero decir, acordome que el día falei, non vou dicir o nome de estudio, pero era un nome de estudio español ben colocado, tiña éxito, e queixábase de que non se lle daba a mesma voz que outros xogos. Isto é algo que me pareceu un pouco absurdo, porque, evidentemente, os medios especializados en videoxogos, hai niveis, non, de especialización de videoxogos, hai niveis que, por exemplo, PlayStation, que o que se chamaría xeralista de videoxogos, é dicir, falan un pouco de todo o show, non, incluso hobby consolas que fala de cine mesmo, fala de series, teñen un papurrí de cousas culturais. Logo temos, por exemplo, exemplos maravillosos de independencia como a nivel oculto, que é unha web especializada só en videoxogos indies. Retomamos aí o tema do target, o mellor se tedes un xogo independente, mellor empezar por nivel oculto que por outras páxinas, non? Pero, en xeral, flipamos que aquele estudio xera que se nos dá pouca voz os estudios independentes, cando eu, todas as notas de prensa que me chegaron de estudios independentes todas, ia publicando, e realmente vía a competencia, entre comillas competencia, e vía que tamén publicaban esas notas, é dicir, o sea, o mellor é que non mandaches máis notas das que tiñas que mandar, ou o que pasou, cal é o problema, non? De por que te queixas de que non se te das suficientemente voz. Entón, me conta de que era un problema de comunicación, en realidade.
en realidade eles que non comunicaron ben o seu proxecto, ou se querían ir máis veces tiñan que insistir máis co proxecto, tiñan que mandar máis novidades, tiñan que mandar máis cousas, máis detalles, máis cousiñas. Entón, imos traballar un pouco aquí neste apartado. Se podemos pasar a seguinte cisma. A nota de prensa é un formato, parece un pouco arcaico, parece un pouco vello, pero funciona moi ben, porque aseguro-vos que os correos electrónicos das empresas siguen funcionando, non? É como mellor funcionan. Sempre hai alguén dentro dos correos para poder transmitir ese correo á página web. É o máis útil do mundo, é copiar e pegar. Ademais, como veñen en Word, a xente encanta. E Ctrl-C, Ctrl-V, noticia feita, xa temos outro, a seguinte. Pero, que ten que ter unha nota de prensa para que funcione? Ou, polo menos, para explicar o que queremos contar. Cando vas á facultade de xornalismo, ou algún vídeo de YouTube que te explique, da igual, que é o mesmo, máis barato, tendes as 5 W. Alguén sabe o que son as 5 W? Por aquí, soamos de algo, luz, sí, porque luz é unha comunicadora excelente. As 5 W é algo moi sinxelo, que se chama o what, where, when, tamén está o how por aí, why, non? Que ven sendo que, como, por que, cando, todo isto, non? Información básica, facemos unhas preguntas a nosa información. É importante, porque a nosa información que nos mandemos ten que responder algo moi básico. Un, que mandamos? A que queremos? Por que mandamos? O sea, que é isto? Que vendemos? Que cal é o proxecto? Non? Que é o cal? Temos que explicar cal é o noso proxecto. Explicar de que vai exactamente. Senón, fracasamos aí directamente. Se lle metemos unha data, isto sai o 5 de agosto, vai ser para Play 4. Se non me diz de que vai o xogo, dificilmente a xente vai entender nada do que estás dicindo. Que o xogo é, que proxecto é, de que tipo é, tal. Isto é moi importante, que vaya moi enmarcado, por favor, de verdad, porque o que poñares aí, 95% de probabilidades de que se publique tal como é. Cando? Outra gran pregunta. É sorprendente, porque moitas veces chegaban notas de prensa que non dicían cando se publicaba o show, nin había unha data precisa. A mí parecíame un pouco increíble, decir, pero isto cando sae? Non hai data, é algo que está no limbo do espacio-tempo, nunca vai sair, está a nota de prensa de Schrödinger, pode estar aí, pero ao mesmo tempo non sei, algún día sí. Temos o porqué, non é tan preciso, porque evidentemente porque vos queredes vender algo, eso é evidente. O donde, eu considero moi importante a día de hoxe, o donde, o where, non famoso. Porque ser un estudio madrileño, ser un estudio catalán, ser un estudio sevillano, ser un estudio asturiano, galego, é moi interesante para o mercado de medios. Digo porque nos últimos anos experimentouse un crecemento bestial dos estudios independentes españoles, ou galegos. Entón, os medios gustelles presumir do produto autóctono, gustelles poder dicir que son dun sitio en concreto, porque iso de algún xeito funciona moi ben para explicar de que a nosa industria está funcionando ben, de que temos un xogo que está crecendo, de que vai sair daqui das nosas terras, de que non sei que, non sei canto e tal. Iso é importante, onde antes non era tanto, antes as notas de prensa, eu acabo de dar un estudio español ou tal, que me mandou as notas en inglés. Dixe, home, está moi ben, pero mellor teñes que saber a quen lle mandas tamén. Mandoume en inglés, eu dixe, joder, que raro este estudio, pero a mí isto pon rúa, arzobispo, non sei que, joder, isto debe ser aquí, a mí tal. Entón, tendes que saber onde mandades as notas de prensa tamén, por suposto. Cando digo onde, non é só de onde sodes vos, senón onde mandades. Se tendes unha página que fai información de videoxogos en catalá, que existe, pois mandade, mellor intentade mandarlle a nota de prensa en catalá, sería un detalle moi bonito. En Morcego chegaronnos varias en galego de estudios de Madrid ou de Valencia, moi preocupados por este tema. É certo, joder, que as abres con outro tema, non? Porque non é a típica nota impersonal de non sei onde vai isto vai para a rede, vai tanto para o país como para IGN, como para Marrocos Online, non sei, non? É bonito recibir unha mensaxe personal cando estás traballando, porque dixo, hostia, vale, pois este tivo polo menos a curiosidade de saber quen somos, que iso é interesante. Entón, acordade sempre, se a página en galego, mandade en galego a poder ser, se catalá en catalá, se en inglés, se en español, e se en portugués, pois en galego ou en portugués, o que quidades. Logo, tendes o how, non? O como é interesante, porque planteades un pouco de como estamos facendo este proxecto. Daí poden surgir reportaxes, iso é sempre interesante. Mais que a da nova de prensa que les vayan sacar, porque cando mandas unha nota de prensa, é probable que ese día ou día seguinte salga nos medios unha nova, non? Unha típica nova pequena, de este grupo está traballando nisto, está moi guai, mola. Pode morrer o proxecto aí, dicir, aí non hai nada máis que sacar. Ten un proxecto e cando nos vuelvan a mandar algo, dentro dun tempo, cando teñan algo, pois o mellor podemos falar.
non, tendes que ter algo de continuidade. O truco é ter os medios un pouco collidos, que teñan interés en saber algo máis de vos, e entra o como. O como explicar isto que o vosso proxecto mola, e paga a pena que vos chamen. Os jornalistas de videoxogos sinceramente nunca descolgan o teléfono. Non sei se porque teñan as facturas mal contratadas ou os contratos e tal, pero non son descolgas, senón que copian e pegan. Hai moi pouca comunicación, por exemplo, dentro do que a web a día de hoxe, cantas entrevistas vendes directas, normalmente o que fai o xornalismo de videoxogos en España é Kotaku dixo tal, ou non sei que medio de non sei onde sacou unha entrevista a Kojima que dixo tal, pero nunca se entrevista a Kojima directamente, é algo casi imposible, non? Probablemente porque se sea difícil Kojima, non, pero tampouco se entrevista os estudios de aquí, como Game Kitchen, non, de Sevillos, de Blasphemous, seguro que vos soa, ou os de, como se chaman estos creadores de Gris Nomad Studios de Cataluña e tal. Hai moi poucas entrevistas directas a eles, non? Eles deberían ser xente moi coñecida no noso ámbito, porque, joder, deberían ser como un pouco os nosos referentes, pero, sin embargo, non son demasiados. Son xente que está por aí, perdida, ali, en Cataluña, pero non queremos falar con eles. Non sei por que a xente non quere falar con eles, é algo que me parece raro. Entón temos que, cando mandas unha de prensa, explicarlle que hai algo máis do que falar, que hai unha reportaxe mellor, pois que fixemos isto, que somos estudantes de non sei que temos algo, temos unha historia que contar. O sea, realmente todo o mundo ten unha historia que contar, pero hai que venderle un pouco esa historia de este proxecto nace de tal maneira, poñer un pouco de biografía para que o xornalista teña interese o mellor en chamar e coller o teléfono e dicir, é que aquí hai unha historia, hai algo máis, aparte do videoxogo, hai unha historia persoal que creo que podo vender aos meus xefes, ou creo que pode funcionar moi ben na web. E iso é moi interesante ahora vender proxectos, de verdade. Que haxe unha historia persoal, que haxe algo, eu diré isto, que haxe unha historia persoal. Aseguro-vos que todos tedes unha historia, unha persoa que se recicla para facer algo, que viña daqui pero ahora está metida neste proxecto, que se fixo cousas antes, tal. Imaginación, aí está aí un pouco a cabeza porque entender o que buscar, pero sempre hai algo do que falar, sempre todo o mundo ten unha historia, de verdade. Ensinar a ensinar, tamén as notas de prensa. Vender fume está moi mal. A non ser que sexas Nintendo ou Ubisoft ou alguma compañía moi gorda. Só Nintendo pode sacar Metroid Prime 4 que a xente aplaude. Se vos presentades xornadas dos videoxogos e poñedes o título, dalle igual a nadie, non importa. Só poden facer as grandes empresas o demostrar un logo. Cando facades unha nota de prensa con un tipo de videoxogo, un proxecto, tedes que ensinar algo do proxecto. Ten que haber algo, un vídeo, un gameplay xa semi-avanzado, e que sexa en alfa, pero ten que haber algo máis, unha imaxe, algo que mole, algo que poida vender, algo que podan utilizar, por suposto, e iso é moi importante, cando mandades unha nota de prensa, mandade imaxes, mandade vídeos, mandade cousas, o texto só non vale, se dice, como vos teñen que pedir unha imaxe, non vos la van pedir, simplemente van pasar del tema, non a van publicar, porque todas as novas do século XXI levan imaxes ou vídeos, sobre todo a poder ser vídeos, moito máis interesante. Ensinar, de verdade, ensinar cousas, que non está moi ben para ensinar ainda, non vos preocupedes, agora iredes cambiando, pero o público ten que ter unha idea do que facedes, ten que saber a onde van os tiros. Se non o saben, van pasar a poder ser disimulado un pouco se un clon de algo, ou se é demasiado parecido a algo, ou se a inspiración é demasiado plagio, non? Hai pouco un título que se parecía sospeitosamente a Cuphead. Coñecedes Cuphead, o título, que un título español, que se chamaba Twins, non sei que, tal, era demasiado parecido, demasiado, cando digo demasiado, claro, o público reaccionou moi mal, contra el, cargou nas redes sociais contra el, porque dice que isto é capaz, sei que facer algo, non tanto. Era demasiado parecido, entón, cuidado coas inspiracións, que non se vos vayan das mans. E aí falamos o poder da primeira impresión. A primeira impresión, por desgraza, nos videoxogos conta moitísimo. O poder da primeira impresión é algo moi curioso na industria do videoxogo, é algo que, ademais, as empresas traballan moitísimo. O primeiro teaser, o primeiro trailer, sempre é algo superelevado, é algo como a venida de Dios á Terra, non? É como, recordades o primeiro trailer teaser de Cyberpunk, 2077? Era unha cousa que parecía sacada, non sei, da xeración de Play 7, máis ou menos, que era unha tipa de cámara lenta que disparaban, atravesaban as balas e tal, foron baixando o nivel e xa parece un xogo de verdade, non? Pero aquela xa que era ciencia ficción, porque o é, evidentemente. O teaser, a primeira impresión, pero todo o mundo quedou vendido con aquel trailer. Por qué? Porque xa sabíamos que CD Projekt tiña un proxecto moi interesante detrás, que era Cyberpunk, que está basado nun xogo de mesa, como seguramente algúns sabadas e tal.
esa primeira impresión é importante porque capta a atención, capta o público, e o público dos videoxogos está sometido a demasiados estímulos, ten demasiados xogos no lanzamento. Estou seguro de que as vosas, bueno, non seguro, pero seguro que tendes xogos nas vosas bibliotecas os que non xogastes nunca. Tendes acumulación dióxene de videoxogos ou xogades a todo o que comprades? Non creo que xoguedes a todo o que comprades, porque eu teño como decenas de xogos sen tocar, comprei, non sei, todo o mundo nos pasa, non é problema, é algo natural. Como entón convencer de que o xogo que eu faga, como que chega a mí por primeira vez, gústeme tanto que me lle vai a seguir a pista durante X tempo? Hai pouco saiu un videoxogo que, ahora non me sabe o nome, pero coñecedes a historia do Rei Mono chino, non? As lendas do Rei chino, perdón. E houve unha empresa china que está traballando nun videoxogo que é un tipo Dark Souls, ou parece alguma cousa así moi chula e tal. E a verdade foi unha petada, petou nas redes, a xente volveuse tola co xogo e tal. Por que? Pero esta era a primeira vez que sabíamos que existía ese xogo. E fixose trending topic. Por que? Porque lucía moi ben. Que non hai ningún segredo neste sentido. O sea, lucía demasiado ben como para que a xente o evitase ou non quisese falar dele. Era demasiado bonito como para ser verdade. Veremos se é verdade, non? Veremos se non só era humo ou se como era isto todo. Pero é interesante ver como unha primeira impresión pode ser tan forte de que vos faga trending topic directamente. E ser trending topic ou que un youtuber tipo Rubius faga un directo sobre iso. Non é máis importante a primeira impresión, pero no sentido práctico, quero dicir, ás veces un fracasa no primeiro intento de comunicación, ou fracasa, non sei as cosas como quería. Todos estes días seguro que coñecedes Among Us, o título de onde estades nunha nave espacial con varios amigos, e dous son, bueno, depende do número de xogadores, pero dous son impostores, matan o resto, e os restos son tripulantes, é un xogo psicolóxico. Among Us saliu hai 2 anos. E por que chegou agora a nós? Por que tardou tanto tempo en despuntar? Ou por que tanto tempo... O xogo existía, porque os medios non falaron del antes. En realidad si falaron. O que pasa é que non lle fixestes caso, que pasa moito tamén. Ás veces as cousas emítense, sácanse, e o público non lle interesa ou non funciona. Vai a saber por que o tema, non? Pero ás veces non todo funciona de primeiras. Sin embargo, 2 anos despois, o xogo ten agora máis de 300.000 xogadores en Steam simultáneos. Con Rubius e Bayo, non sei máis, había unha parte do outro día que superaron as 300.000 persoas simultáneas. Iso é a maior publicidade do mundo a día de hoxe. Que Rubius xogue un xogo voso, por exemplo, se conceder algún día algún, sería unha aberración de vendas. Automáticamente está compensado o xogo. Tan fácil como iso. Pero, primeira impresión, cuidada sempre, de verdade. Para calquera proxecto, para calquera cousa, ten que parecer profesional desde o principio, ten que parecer que ides facer algo que mole. Sobre todo é a palabra molar, porque nos videoxogos, máis algo de calquera índole cultural, máis algo de que queríamos expresarnos aquí, de que íbamos facer ou son o novo Kojima, ou son o novo Fumito tal, ao final os xogos teñen que molar un pouco, cando sobre todo queres mostrar ao público teñen que molar. Eu creo que non hai outra para entrar no mercado, por lo menos empezar a entrar. Imos un momento a recuperar, vamos a pasar a diapositiva, imos falar un pouco de Twitter, que antes introducín un pouco, pero Twitter como unha ferramenta tan concreta para os videoxogos, ou polo menos o vexo tan indispensable, parecíame interesante. Sigo logo existo, non? Un pouco a dinámica que levamos nestes tempos. Pensamos que coñecemos a xente, o que podemos criticar, o que podemos amar, só polo que escriben en Twitter. Non o recomendo, hai xente moi estúpida en Twitter, pero moi bonita na vida real. É moi bonita na vida real, pero moi estúpida en Twitter, é algo moi dicotómico. Entón, que facemos con isto? Como podemos facer un proxecto, non? Porque además non vai o noso nome no proxecto, vai, por exemplo, aquí unha empresa galega, non? Baroque Games, non? Baroque DK. Ou Polygon aquí, non? Que tamén están axudando. Eles teñen un perfil de Twitter que non é unha persoa, non é un ente que é unha empresa. E como debe chegar esa empresa? Como se debe comportar esa empresa? Porque non é unha persoa. Responde, ten mente, que quen hai detrás? Como funciona iso? Un robot? Chegamos á época de Blade Runner, que é certo que chegamos, pero non era como imaginábamos. Que facemos con iso? Entón, que din do proxecto as miñas publicacións? É importante que se credes un proxecto macarra, non? Imaginade, por exemplo, Cyberpunk, a conta de Twitter de Cyberpunk. Unha conta moi... non sei se é macarra a palabra, non? Pero como que é moi aberta ao público, contesta todo, está todo ia contestando con memes mesmo, incluso algún meme non lle saliu ben, non
non sei se vos acordades, hubo unha polémica un día que preguntou así sobre un tema de creo que era, non sei se era feminismo, era un tema sobre o rollo trans e tal, pero quedara como a merda en ese momento, rectificaron, non volveron a quedar moito nese tema, non? Pero en xeral, acordo unha vez que lle preguntaron en Coruño, e responderon en Coruño. Que fora unha voráxime en Twitter, aquilo, hostia, respondeu en Coruño, tipo de Segre para 2077. Claro, que tiña un rapaz galego que traballaba na máis de Coruño. A resposta era moi simple para solucionar aquilo, pero contestou en Coruña, foi unha voráxime. Pero gañou moitos enteiros, non? Como conta de Twitter. Hai contas de Twitter que teñen personalidade propia, son entes casi separados do xogo ou do proxecto ou do tal. Por exemplo, coñecedes Yodown? Yodown é unha publicación cultural, de xornalismo e tal. Yodown a conta de Twitter é outra cousa, é unha cousa que un ente propio, que fala do que lle dá a gana, que sube memes, que bons días, se subiva fotos por lo menos hai tempo, e sempre subía unha foto e tal. O sea, era unha conta que lle daba publicidade á páxina, pero non é que falara excesivamente da páxina, sí, colgaba evidentemente os artigos, pero logo como que tiña unha personalidade propia, unha especie de simbionte, non? Que traballaba como quería. É unha posibilidade, logo hai outras contas que son moito máis serias, que simplemente publican radicalmente, o que é así con palabras de como se diría, de militares, non? Actualización 7.28 disponible, que é moi de Valve iso. Valve, se sabedes, é a empresa esa dona de Steam. Eles son moi rigurosos con isto, non fan bromas, non fan nada, non lles interesa a comunidade, simplemente aquí tendes a actualización, descargade, ala, seguiré pagando, digamos. Tendes que elegir, non? Que dio proxecto as miñas explicacións, que queredes ser unha conta activa, máis pasiva, pero que informe cando ten que ser, iso é unha opción. E non hai unha correcta e incorrecta. A Valve vai moi ben, sen decir nada. A Cyberpunk tamén lle vai moi ben, dicindo moito. Aí, unha cousa que non é resposta válida. Pero logo tamén hai unha cousa, que é o candadiño que non din do proxecto as miñas publicacións. É unha pregunta un pouco trampa, porque ás veces tamén a xente pode levar a equivocarse porque facedes nos vosos proxectos, nos vosos videoxogos ou X cousas, a través das vosas publicacións. O mellor pasadevos de humorísticos e a xente pensa que tendes un xogo que mellor un dramón da hostia, pero realmente non ten nada de comedia. Pero pode funcionar igualmente, non? É dicir, non hai normas escritas neste sentido, pero tendes que ter cuidado, non? De que non di de nós, o sea, que estamos ocultando, ou que queremos ocultar sobre nós tamén, é importante, porque o perfil de redes sociais en geral, e concretamente en Twitter, pode tamén estar feito para non dicir cousas que mellor vos perjudican ou non entrar en terreos que non vos interesa, ainda que vos pregunten. Entón, o tema da comunicación non só é un tema de dicir o que quero, exactamente, senón tamén dicir ou non dicir o que non quero. Iso é algo que lembrades sempre cando escribades, o sea, ou publiquedes, podedes elixir o que facedes e o que non fagades tamén di moito sobre vos, o sea, non posicionarvos. Por exemplo, é máis fácil con exemplos, digo todos. Houve unha empresa, non vou dicir cal, pero da igual, porque de videoxogos que non foi o día do orgullo, non? O orgullo gay non hai moito, tal, e todas as empresas de videoxogos puxeron os encabezados coas bandeiras. Moitas delas en Rusia non o fixeron. Pensaban que mellor non. Iso di moito de vos. Non facer ese acto en Rusia di evidentemente algo moi concreto sobre vos como empresa. Para un público concreto, pero para os de Rusia tamén lles di moito. Probablemente, se eles consideran que non o debían por ali, seguramente pensaron, non, que aquí non compensa por X motivos económicos, sociales. Non o fixeron como varias empresas non o fixeron tal, pero daste de conta de que eles controlan un discurso de que din unha cousa nun sitio e outras non o din noutro sitio. E iso é importante que o teñades en conta a hora de tal. Non digo que non poñades a bandeira en todos os sitios, por favor, joder. Pero o que quero decir é que teñades cuidado onde poñedes as cousas e cando as poñedes, non? Sobre todo cando o público non o controlades tanto ou non tal, porque pode ser non beneficioso para o vosso proxecto. A onde queremos chegar con isto? Iso é algo moi interesante das redes sociais. Que consigo coas redes sociais? Quero dicir, que me fan? Que fago con elas? Que é o objetivo, non? Porque o mellor non serve para nada, o mellor toda unha rutina de fume que realmente non serve. Estamos aquí, falamos moito, si teño 1900 seguidores, ou
o típico exemplo dos concertos. Eu estou unha banda de rock, teño 2.000, 5.000 seguidores en Facebook, no evento van 1.300, pero na sala aparecen 3. Nos videoxogos pasa algo parecido, podes ter unha página da Virgen funcionando moi ben, pero logo o videoxogo que he comprado, o proxecto he visto por tantas persoas. Seguro que coñecedes proxectos en Twitter, en YouTube ou tal, que teñen moitísimos seguidores nas redes sociais, pero logo ides a YouTube e hai 25 visualizacións ou este tipo de cousas. Por qué? Bueno, iso podese falar con bots, claramente, ou con estas cousas e tal. Pero, en xeral, é que a veces tamén hai un postureo extremo sobre as redes sociais, sobre o que sirve unha utilidade ou non utilidade. Eu sempre digo que hai que estar, pero tampouco hai que deixar de lado o que significan as redes sociais. As redes sociais son un mundo etéreo, onde non é un mundo real. Iso sempre. O sea, as redes sociais son unha cousa que está aí, que hai que utilizar, hai que coñecer, hai que saber como funcionan, pero lembrade sempre que non é un mundo real. Porque Twitter, por exemplo, ten moi pouco que ver co mundo que vos rodea seguramente no vosso día a día. Por non dicir moi pouco. Seguramente, joder, eu claro, no meu Twitter, además, no meu Twitter non é o teu Twitter, nin é o de él, nin é o de ninguén, é uns seguidores que te acumulas con un grupo concreto de espiral de, eso non me acordo o nome, pero ten un nome, non? De cando tendes un autocontrol do teu contido e tal, e logo, ademais, bloqueamos a xente que nos cae mal, co cal tampouco temos opinións externas, co cal acabamos unha espiral só de autocomplaciencia. Que facemos con iso? Que ao final suspeitamos o que queremos ver. Entón, o mundo real, o mundo de Twitter non é un mundo real, e nunca vai ser, para ben e para mal, non ten nada que ver. Entón non vos fiedes tampouco demasiado dos éxitos das redes sociais nin dos fracasos das redes sociais. Tamén hai estudios que pasan das redes sociais completamente e valles moi ben, non precisan iso. Teñen un proxecto de Kickstarter que pagaron todo o videoxogo, que van sacar o videoxogo e valles moi ben. Non hai problema, non significa nada. Entón, cando levedes redes sociais, cando comuniquedes un proxecto, tende claro onde queredes chegar con isto, sabede onde está o máximo que vos vai aportar, pero tamén probablemente non vos preocupedes polo mínimo que vos aporte, porque sempre vai haber un mínimo, sempre vai haber alguén que vos coñeza, alguén que non vos coñecía, que ahora sí, vai vos seguir, pode apoyarvos, e todo apoio mínimo sempre é moi interesante, sobre todo cando falamos de cartos. O sea, os cartos, os euros, eu veo moi preciado nesta sociedade e a xente custalle moito. É moi fácil dar retweet. Bueno, é moi fácil non facer nada, é fácil dar retweet, pero é moi difícil por un euro. O sea, isto vese sempre o dixen na industria cultural. Na vosa cidade, non sei onde sodes, pero seguro que ás veces hai concertos gratis, non? Están petados, vai todo Dios, vai toda a cidade. Estou seguro, como sempre se dixo, que se cobraran un euro, xa habería a mitad da xente, por un euro, non digo máis, tal. Evidentemente non podemos entrar na discusión de se os concertos públicos están xa subvencionados polos impostos e tal, e de a cultura de ser gratuita, por suposto, non é debate. Pero simplemente digo, como hai barreiras reales na industria, e unha delas é o carto. Cando hai que apoiar cartos, os amigos desaparecen. O sea, os amigos o mellor compran o primeiro, pero já o segundo costa moito. Entón aí entran os descoñecidos, e son eles que tendes que chegar. Imos pasar ao seguinte, despois das redes sociais, imos falar dos outros, o do resto. Imos ir ao correo meu, imos ao correo de Morceo, a ver que chega por ali, a que vexades exemplos de notas de prensa e de como é un mundo completamente diferente, según o que vexamos. Esta nota de prensa, por exemplo, é do Ubisoft. Lédela, máis ou menos, así un pouco, vese ben? Regular, non? Nada, pero é moi sincera. Eles fan unha introducción de moi buenas tardes, escribimos por anunciar fecha de lanzamiento, así que cual escala. Isto era como noticia, porque adiantaban para coincidir con o lanzamento de Series S, non? De Xbox, nova xeración, que guai, logo, Watch Dogs Legion tamén, se adelanta, bueno, tedes aí dos párrafos. Que fai Ubisoft? Pois eu traballo de forma moi sincera, non? Especificamente falando. Fan dos párrafos introductorios onde xa tes noticia explicada. Este é o resumo puro, un párrafo para cada cousa. Entón xa o personalista xa traballa sobre esa idea, xa di, se non quero abrir a nota, se non quisera abrir a nota, a ratalla arriba un poquinho, arriba a dereita, eso. Se non quisera abrir esta nota, que un Word, xa teria aquí información suficiente para facer unha primeira cousa, un tweet, un chío, unha publicación en Facebook, xa está aquí, é oficial ademais, é moi importante. Hai xente que pasa disto, vale? Non mete nada, mete o doc e tes que converte o doc. Eu creo que é interesante sempre meter como un par de párrafos ou un onde expliques o máis básico, o máis basiquiño de todo. Evidentemente, isto para Ubisoft, Ubisoft pode facelo así de fácil porque xa sei que Ubisoft, o cal, eu xa sei como traballan, e vou abrir si o correo, e xa sei o que me pode esperar, xa sei como traballan eles, é interesante. Poden facer este resumen, permítense facer este resumen, porque é unha empresa moi potente.
Imos abrir a nota de prensa que les mandan. E despois que é ricura. Ricura non por mal, senón porque é moi grande. En plan, eles pensan, teño que escribir todo isto para hacer unha nota de prensa algún día, se teño que mandar e tal. Non, pero dalle para baixo, vai se pasa. Mais. Isto é para contarnos só que Assassin's Creed Valhalla adiantabas unha semana de lanzamento. 7 días, estaba por o 17 de novembro e decidiron sacarlo o 10 de novembro. É excesivo? Bueno, non sei. Un pouco, quizáis, non? Non o teño moi claro, tampouco. Pero é a súa forma de traballo. Eles deciden facer isto, non? Por que fan isto tamén? Porque pensan que, ou pensan non, saben que moitas veces os medios, canto máis palabras teñen, mellor é. Hai unha cousa en Google en cantos máis, sabedes como funciona, sabedes o que é o SEO, non? O típico isto de Google, de como localizar unha noticia antes que outra, porque sale unha no buscador, en unha miña e todo isto. Canto máis palabras teñen un arquivo, mellor é, xeralmente. Entón, eles mandan isto, supoño, pensando de que se o medio copia e pega, van ter moitas palabras, entón o visor vai ser rápido, bla, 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 bla. Non sei se é o motivo, pero pode ser un deles perfectamente, de que no caso de copia e pega teñen moito texto, entón vai ser facilmente. Hai un poquinho para arriba de todo. Vedes, típica nota de prensa, pura e dura, moi sinxeliña. Logo da empresa, claramente Ubisoft, Assassin's Creed Valhalla se lanzará en todo o mundo de noviembre. Xa será o titular. Este titular repetiría probablemente o 90% dos medios, intentarían ser un pouco imaginativos, en vez de lanzar sería verá a luz, chegará ás tendas o de novembro, adiantará os lanzamentos 7 días, tal, pero ao final o titular xa cho deron os medios, xa cho deu unha empresa. Non tens que facer nada, xa cho dan eles. E que fan? Añaden un subtítulo. Assassin's Creed Valhalla e Watch Dogs, liños, serán os primeiros títulos que le daban ese. E un subtítulo tamén con información importante. Van a ser os primeiros títulos de Ubisoft da compañía francesa que cheguen a nova xeración. É nota importante para os consumidores de información de xogos, é nota interesante. Logo, eles mandan, neste caso, Madrid España, en setembro de 2020, porque é cando eles mandan as novas, vale? Aquí, eles, Ubisoft é un grupo importante, teñen representación española, bueno, teñen oficinas aquí e traballan directamente con alguén aquí, non son traduccións soas, vaya, traballan. Moi sincero, o Ubisoft anunciado que Assassin's Creed Valhalla empeza a parrafada toda. No caso Ubisoft veredes moitas cousiñas que meten moito R, moito Play R tamén, o sea, como que son moi oficiosos. Teñen moito tema co TM, con todo isto, non? Como son empresas moi potentes, cubren moitas espaldas de que así deberíamos. En teoría os medios, cando falemos de Watch Dogs, deberíamos citar co tema de marca, porque claro, é a súa marca, non? Ninguén o fai, evidentemente, non? Pero vedes que ela respeta moitísimo a linguaxe, non? Dali para baixo un buquiño, e nada, vedes que va introducindo, non? Primeiro di para onde chega todo onde chega. Neste caso, como xa se supón que temos información sobre o xogo, eles xa traballan directamente con ese coñecemento. Xa sabemos que vai chegar para todo iso, que estaba tamén preparado para o lanzamento. Din aí que se lanza 29 de outubro de 2020, non? Recordo, oye, lembra que sale antes para as vellas consolas. Ambos títulos para o lanzamento, nada. Información importante. Algo que tamén nas notas de prensa suele meterse unha declaración. Como non sabedes se vos van chamar, como mellor non queredes que vos chamen porque estáis ocupados, porque non vos gusta falar, porque tedes medo a cagada falando e que logo citan malas palabras, que a mellor maneira é meter unha declaración de 4 párrafos para que les corten, peguen e non haya ningún problema. Xa está aí a información toda. Ademais, mira, falou Julián Lacoguía, productor da Assassin's Creed Valhalla, perfecto. Xa non hai nada, non hai nin que chamar, non hai que buscar información. Temos o productor, o productor di isto. Non vos soa, de verdad, cando vedes noticias non vedes que é isto, xa, directamente. Non vos parece que un copia e pega de todas as noticias que lendes nas historias de, o sea, que talmente, non? Sabedes que non hai moito traducción, adaptación e fora. Imos con outra empresa. Ubisoft é así, sabedes, moito texto, traballa moi ben, a nota de prensa do correo moi sinxeliña. Imos ver que máis hai por aí. Holy Potatoes Compendium llega, a mal titular el último mal, llega a 2 ediciones físicas para Nintendo. Vale, isto é Meridian Games. Meridian Games é daqui, da península. Meridian Games, por exemplo, aposta, podes darlle control menos, alonxar a pantalla para que se vexa... Vale, guai. Vedes que eles apostan, por exemplo, con algo máis artístico nas notas de prensa. Gustalles que sexa bonito. É interesante, está ben, non hai, xa vos digo, non hai 2 patrós, nin hai 3 patrós, cada un fai as notas como quere.
Entón vemos que les presentan así un cuadriño moi bonito, empezan xa directamente sen archivo externo, non? Se te queres descargar nada, xa vos din todo o que hai. Vamos para baixo, buquiño a buquiño, vedes que presentan o xogo que é, explican 4 datos, vemos que hai unha imaxe. Ubisoft creo que non incluía imaxes, pero é que Ubisoft teñen, os de prensa temos acceso a unha, como se llama, un servidor con imaxes realmente, un FPS, creo que é o nome, non? Entón non vai haber problema para conseguir. Pero eles aquí incluen unha imaxe moi clara que é o que queren contar, que tendes aquí, con hipoteca, con edición física, con Zoom, non? Tres juegos en uno. Queda moi claro isto, porque esta imaxe que venden, queren que isto quede clarísimo. Abaixo, non sei se hai algo máis por aí, tamén moi habitual, non? Esquemas. Lense moi ben, moi fácil, e tamén quedan moi ben nas webs cando os publicamos. Copias pegas, de novo, se queres ou non, o que cada un queira. E tes aí os tres xogos. Screenshots, pantallazos, para, se queremos, compartir esa información, tal, e logo o cotexo xa está disponible para Nintendo Switch nas principais tendas do noso territorio. A maiores, eles consideran que engaden, controláis todos os materiais do xogo, na nosa media room. É dicir, teñen unha room de media, de medios, onde podemos conseguir máis vídeos, máis imaxes, máis tal e cual. A mí gusta moito Made in Games porque traballan moi ben a información que mandan, é moi bonita, a mí parece moi bonito, agradecese que pase un pouco de bolsa, verdade, cando les notas de prensa todo o día, o que van chegando, non sei que, home, pois sempre agradecese, que alguén curre, que sempre se agradece, que alguén curre o tema e cambiar un pouco de chip. Dai para arriba un momentiño de todo, a ver se mandaron algo extra ou... Non, Meridian nunca gañan, non, eles non... Eles directamente, sabedes, van a nota no correo propio. Non hai nota a maiores, non hai doc, non hai PDF. Eu recomendo, mandar sempre nota PDF ou nota en Word, sobre todo PDF, porque é o mellor o explorador do tipo que abre, como nas empresas teñen, a veces hai XP ainda, ou cousas así, ou traballan con Internet Explorer, ou traballan con Mozilla, ou traballan con Chrome, eu sempre digo que mellor mandedes un PDF por se acaso, por se non o poden ver polo explorador, por se lles dá error coas imaxes, ou non sei que. Porque sempre o digo tamén, se non vai a primeira, non van perder un tempo, un segundo non paso, porque lle den por cua o tema este, veña, seguinte nota, non hai problema, temos outras. Entón, cando máis fácil sexa, menos problemas den, muchísimo mellor. Seguinte, imos con un editor importante aquí en España, internacional, que é Coach Media. Coach Media traballa moi ben, Coach Media todos os días mandan cousas, todos os días están metidísimos, mandando información, son xente super agradable e tal. Coñecedes Coach Media? Non vos soa, non? O mellor é que nos coñecemos máis, normalmente na industria coñecemos máis os estudios, e non moitas distribuidoras, os editoras. As editoras sabedes o que fan? É o que se chama publisher, non? Realmente en inglés. Son os que consiguen que o xogo cheque as tendas, os que distribuen o xogo neste territorio. Ou nesta web. Neste caso, Coach Media traballa con moitas empresas, por exemplo, algún xogo de Coach Media que vos soe, Dragon Quest 11 foi distribuído por Coach Media, por un exemplo, pero tamén outra tamén traballa con Silver, co Metro, o último Metro estaba distribuído por eles tamén. E, por suposto, como temos aquí, Dirtfight, crea, comparte, descubren os escenarios do terreno e arrasan. Xa van a tiro fixo, non? Eles comentan dos párrafos resumidiño que queren contar, pero además confirmou que Dirtfight se lanzará finalmente o 10 de novembro, subliñan, non? Dan información en negriña, que tamén lle gustou moito os medios, porque como a xente moi vaga, en diagonal, xa directamente temos que poner negriñas informacións máis importantes para que non vayamos a ler demais ao público e non nos vayamos a cansar, non? De que párrafos. Pois les subliñan o que queren exactamente contar. Neste caso, curioso, o que vos dicían antes de contar e non contar. A noticia real é que eles teñen que contar un atraso. Eso vai no título do correo. Se de noviembre. Cada unha conta ou que se considera que se me fracaso porque evidentemente non hai nada acordado. É un traspapeleo de programación. Sin embargo, aquí no titular non dice nada. Crea que comparte os primeiros escenarios de revelas. Bueno, do xogo, así un pouco tal, e tampouco pasa nada. Total, outro día máis, non? Claro, non é non os límites. Aquí meten unha cita que non sei, outras citas paneles, francés, que debe ser ese tipo de telemasters, non? Meten aí unha citiña xa para que teña máis material de que os xefe de aí, eso era un pouco un poquinho para baixo, non sei se aquí na web pasa bien algo.
Nada, para arriba, nada. Aí é o que dicía de PPS. Pasamos ao Word, non? Que les mandan o Word. E un este, non? Aquí temos toda esa información ampliada, non? Un poquinho máis. Temos o que máis arriba da firma, que é o estudio que fai, o show. Sabedes que, de novo, estou vendo que aquí directamente olvidaronse de que non vai chegar aos 16 futuros, senón que a noticia era que chegaba aos 6 de novembro. Eso que vamos un pouco de atrás. Para baixo, a ver que información nos pertenece, vemos que eles deciden obter información por película, ¿no? Por show. Definimos un show como queren, para onde queren, deixas aí para que teñamos moi claro o que, falamos dos deberes antes, que o show. Ampliamos o que un pouco, con características principales, ¿no? A altura global de vídeos, son minifigurares, como que pensando, vamos a ver un pouco, máis cosillas aí que informan, máis cosas, modos de ser, o home, ¿no? O home tamén, por exemplo, podemos decir, que vai a incluir e tal, e logo aquí va, ao final, un pequeniño de datos interesantes para tener en conta. Si non me vemos, si esta pronuncia é a data, pero en castellano, o PEG, incluído, PEG máis 3, prezo, interesante sempre. Nos podíamos, dentro das W do videoxow, nos tería mal incluir o canto, ¿no? de precio, da que ás veces non é tan fácil saber de primeiras que estamos diseñando. Este, por exemplo, vedes que incluen as portadas de DIRFI e tal, é algo moi simple, ¿no? Realmente as notas de prensa, sempre digo, son moi simples, pero moi eficaces. Cando mandamos a mensaxe, porque como vos dicía, vai quedar, o sea, está todo tan clariño e tan tal que para non perder tempo, para non comprometolo, é máis doado poder hacer directamente as notas e facer unha nova, facer tal, isto é sempre así, con calquera proxecto. Entón, nada, chapamos aí, non sei se queda alguna nota chiquitas que collí, ou tal, nada, non, hai que dar algo, nada. E sabedes, bueno, argumento o correo, deixa o correo así. E podedes botar un mollo as notas que recibimos días ou por tal, non? Vedes que normalmente, depende da empresa, mandan máis ou menos. Hai moito do Ubisoft, unha empresa que se preocupa moito por mandar notas, Reading Games tamén vai mandando, Gustavo Gozo, bueno, eu Gustavo xa sei quen son os de Coach Media, non? E tal, logo, por suposto, algo de spam, como a página que é, Ramón Valentín, mira, sí, habla de eSports, a de Electronic Chats, que vedes tamén que sigue un pouco o tema de nota dentro do propio correo. Vedes, eles apostan por unha nota dentro do propio diagrama, non? E despois seleccionar ranking nos mejores jugadores do 2021 e tal, aí para baixo inclui unha imaxe, inclui o corporativo, información moi básica, moi fácil, copiar e pegar, en plan de rápido, que queremos que isto salga, canto antes mellor. A máis esas triunfan moito, e electrónicas e FIFA realmente será moito movimento, porque hai moitos xogadores de FIFA que enseñan moito este tipo de información. Entón, xa serán a to ranking puro, de que copias e pegues, o sea, queren que vaya talmente. Non hai ningún problema. E se tes alguna pregunta, onde se me hace contacto, bueno, eso, o sea, para a prensa e tal. E ata aquí podo dicirvos un pouco da minha experiencia, un pouco no sentido de trato entre videoxogos e medios. Se tenes alguna pregunta, eu encantado respondo o que queirades, alguna dúbida, alguna cousa sobre comunicación ou cousas que eu non toquei hoxe ou que vexades, se podo, a miña man, claro. Dúbidas, por favor. Vos, os periodistas, que é responsabilidade ou non tanto responsabilidade como capacidade que eres ter ou credes que tedes a hora de intentar, un exemplo moi obvio, vender o videoxogo de El Baisei ou cousas así que poden non chamar tanto a atención no ciclo comercial, pero que poden aportar un medio. Claro, aí entramos dentro do que un xornalista como persoa ou como medio en concreto, ¿no? Probablemente eu como dicilo, a ver, deixame orientar un momento. Un xogo independente probablemente teña cabida en páginas máis independentes, non? No sentido escrito. Eu entendo que unha persoa que traballa para PlayStation teña máis difícil publicar sobre ese xogo mellor nun momento dado, non? Porque que non temos moi claro, non hai sitio, non tal, temos que pagarche por esa información a ti, porque como valo escribir, a PlayStation costalle cartos pagar a esa persoa que fai ese artigo, entón o mellor non lle compensa excesivamente, tipo, vai nos dar poucas visitas, tal. Logo está a responsabilidade cultural, non? Que probablemente é a que fales, máis que nada.
A responsabilidade cultural, por desgraza, hai moito tempo que vai na conciencia de cada que, non? É dicir, por exemplo, non se concebo, temos a sorte de escribir realmente do que nos dá a gana. Non me igual que chego o correo, o que queréis chegar, eu intento sempre coller noticias de todas as cousas, tanto público como de Disco Elysium, como de Cyberpunk, como de Crypto Game, sobre todo, hostia, oxalá todos os días chegaran noticias galegas ou conseguir encontrar noticias galegas todos os días, non? Que ao final é o que máis me gusta. Pero non sempre hai, non sempre é fácil, logo está o tema do tempo, non? O mellor non podemos xogar, ou moitos analistas o mellor non chegan a eses xogos, porque non os coñecen realmente, porque non chegou a eles por o motivo que sexa, non? É difícil. Eu creo que oxalá houvese máis movimento de videoxogos independentes. A Night Games, por exemplo, ten moitísimas análisis independentes, non? Dedícanse moito máis tempo a ela. É a súa aposta persoal, de comercial, non nos enganemos tampouco no mundo, tampouco é que Marta, Víctor e tal viven disto, supoño que viven disto, ou quero pensar que oxalá vivan disto, porque está para un traballo espléndido. Ás veces o propio lector ten que buscar o sitio onde ten que achar esta información, non? Como era esta palabra, esta frase terrible de este non é un xogo para todo o mundo, non? Que tanto se di por aí, que é terrible. É verdade, PlayStation, pues é verdade que hai developers que non aparecen así, si siquiera que se presentan e dan a vida. Pero creo que sempre digo, non máis por espacio, por tempo, que por interés. Estou seguro que hai xente aí traballando que gustaría falar deses xogos, pero a veces é descoñecemento, tempo e calquera cousa. Como xornalista, eu, por exemplo, diría pois oxalá escribir de todo, que creo que aporte algo novo, medio e tal, pero as veces é verdade, non tes tempo, o mellor só baches o xogo, non tes tempo a facer análise, ou non che dá a vida, poder recomendar, evidentemente, pero logo volvemos a sacar nas redes sociais, que é máis fácil falar do mal, porque sempre estamos rasgando todo o día, que falar do bo, que o mellor se perderamos máis tempo facendo halagos, facendo ánimos ás cosas que nos gustan, o mellor sería moito máis fácil o mundo, pero non, somos máis de perder o tempo en outro sentido. Entón, hai un problema. Oxalá, de verdade, máis xogos independentes analizados de todos os medios. Creo, conste, que se avanzou moitísimo no tema. Por exemplo, penso en medios de tipo PlayStation, desde que por exemplo, sí que van analizando bastantes xogos pola semana, sei polo que vexo, e bastantes semidescoñecidos dentro do eido, ás veces. Pero, evidentemente, ao final pasa por o mesmo, intentar tamén loitar para que un xogo que creo que paga pena, ou non, tal, apareza. Logo tamén é certo que, cuidado, ao mellor o estudio que o seu xogo salga, quero dicir, analizado, o mellor análise non é como ele espera. É dicir, non é tan positiva como espera, o seu xogo non é tan bo, ou tal, é dicir, as críticas tamén ás veces dos análisis mellor non son de 8 nin de 9 nin de nada, mellor o teu xogo, pois un crítico non lle gusta e tal, e moitas veces iso tamén é verdade, que o que vexo que moitas veces cando a crítica vai ser mala, eu coñezo moitos jornalistas que directamente se han investido, porque non queren perder excesivo tempo escribindo algo que non lles prestou e tal, iso sí que o vi tamén. máis cousiñas por aí sobre pequillades, maletíns, a industria, que estamos todos ricos, a sabedes. Luz, sí. Dígame. Era para propoñer, bueno, que nos contes unha reflexión, porque David Ferriz dixo hai pouco en Twitter que estaba vendo que cando os seus xogos estaban de oferta recibía máis críticas negativas que cando estaban ao prezo normal. Entón, xerouse en Twitter unha conversa sobre iso. E bueno, pois estivemos reflexionando un pouco sobre o tema e sobre por que pasaría iso, se somos, pois o mellor que eso que decías ti, ¿no? Que o mellor nos gusta moito trabajar en Twitter, en aquí, bueno, tamén penso que con matices, non? Hai que trabajar e hai que non. Tienes un ser de luz, sei que ti non faz esas cosas. Entón, pero que moitas veces, se pagamos un prezo alto por un xogo
cartos en esto, pero si está de oferta, se te costou 2 ou 4 euros ou 10, non te importa tanto criticalo porque costou pouco. costou pouco. O sea, o valor polo prezo, non? Que seguramente na Apple mola porque é moi caro, non? Produtos así que, digo, non quero bajarlo en Apple, ese que me gusta. Pero suele pasar moito o tema de prezo caro, automáticamente o produto é bo, isto en marketing é moi habitual, de porle un prezo elevado porque así tamén lle das un nome ao produto. No, eu non creo, fíjate, eu non creo que sexa, non creo que, eu teño outra teoría para iso, eu creo que eu creo que o que pasa é que cando un xogo independente está a un prezo X, non? Vamos a dicir, o prezo X é normal, o X é normal. Cando está a un prezo X, creo que o que pasa é que só vai mercar a xente que está moi interesada en él, directamente. Esa persona moi interesada xa está predisposta, evidentemente, porque está interesada a que lle guste ese xogo, probablemente, non? Sin embargo, cando ti baixas o prezo, a un prezo I, moita máis xente chega a ese xogo que lle dá un pouco igual de que vai o xogo. O sea, chegas a outro público que o mellor nin é o que ti tiñas pensado, nin é o que, tipo, como viu barato mercouno, ese está xogando a él. Non creo que máis por aí, o mellor é que simplemente chega a xente que de outro xeito non o mercaría nunca, e esa xente pode ser calquera, e dentro dese calquera hai un mundo enorme, e sobre todo nos xogos independentes, por exemplo, falaba do Paz, el. Paz é un xogo moi interesante, pero eu entendo que tamén é un xogo que a moitísima xente non lle gusta, por exemplo, porque a súa proposta é moi concreta. Eu tengo un público, creo que tengo un público que ten que gustar os xogos independentes, como se fose un xénero, vale, non? Pero ten que gustar ese tipo de propostas diferentes, o sea, non un Call of Duty, non é un Fortnite, non é un Crash, non é un Forza, non é nada disso, é outra cousa que ten que haber certo tal, e hai xente que coñezo xente que só xoga xogos indies e non lle importa pagar 10 ou 20 euros porque lle mola ese tipo de propostas alternativas, diferentes ou un pouco máis bizarras, e digo bizarro no sentido valente, digo de, joder, que é verdade, que é difícil. Cando vais ao prezo, se Paz, non sei canto vai Paz ahora mesmo, pero bueno, creo que valía 4 euros, estaba de oferta estes días en Steam, o sea, non é propaganda. Entendo que o mellor alguén mercouno por aí, saiu de oferta, 4 euros, tal, probouno, non lle gustou porque é o tipo que chega absolutamente casual, non? Como se xogador casual, non? O tipo que chega, mercou o xogo e di, isto é unha merda, non me gusta nada porque non, a min isto non me vale. Normal, por iso digo, non me extrañaría que vaisen as críticas ou vaisen as tal, porque probablemente chega un público que non é o seu, porque Paz, menos mai, non me sabe o nome, menos hai, ten un público concreto. Eu sempre digo a frase esta de non é un xogo para todo o mundo. É que a verdade é que non creo que ningún xogo é para todo o mundo, o sea, non entendo moi ben a frase de para todo o mundo. Ten que ser accesible para todo o mundo. Pero logo é que eu, como sempre se dixe, o sea, a mellor hai xente que lle gusta David Lynch, hai xente que lle gusta Christopher Nolan e hai xente que lle gusta Steven Spielberg, e iso non se confronta con nada, simplemente son gustos, eu creo que aquí tamén, non? Eu creo que simplemente que chegan xogadores novos a propostas que mellor non acaba de gustarles, e iso non é nada malo tampouco. Hai que pensar unha cousa, as críticas son susceptibles. Por moito que alguén queira vender unha crítica dun xornalista ou crítica dun tal, non sei que, ten que ser obxectivo e tal, home. Pode haber un contexto obxectivo, pero logo a sensación de que che guste algo non che guste é tan evidente como posible. Por un exemplo moi básico, moi puro, que está ahora en boca de todos. Christopher Nolan publicou agora Tenet. Eu li a críticos profesionais, que son profesionais, ou viven disto, ou queren tal, o que sexa. Entre obra maestra e merda bendita. É dicir, o sea, non hai son críticos profesionais, e dice, eles tampouco teñen un consenso do que consideran isto ten que ser unha maravilla ou unha merda. Partindo diso, que vamos a ver os usuarios, non? O sea, pues o mesmo, somos críticas susceptivas cando nese mar de obxectividade que intentamos argumentar, pero ao final é unha impresión. Son impresións, todos son impresións sempre. Alguna cousiña máis por aí? Nada máis, pois graciñas por estar aquí connosco, que la de pasiguito.